Aquí. E como estruturaches esta caseta? A caseta primeiro faz unha estrutura metálica, con ferro de obra. Tens que pensar como se fa unha casa, que é fácil, hai miles de tipos de casas. Eu fixen así porque me era máis cómodo polas canas, non? As canas é... Porque isto é todo manual, non hai máquina aquí, non hai cousa de máquina ninguna. As canas conseguín na do veciño neste caso. Falei co veciño, o veciño dixome, vouche dar unhas poucas sin cortar, sin desbrozar, non se vou desbrozar, se pois deixamas para min que vou fazer unha cousa. Dixe, pois deixoche que a ti andas sempre rallando e xa sei para que é. No teu caso, axúdate a vender máis cupóns? Te podo dicir que sí. Creas outro entorno da túa, entón a xente, pois, entre que mira, que tal, ou enhorabuena que che dan, que che dan moitas enhorabuenas, entón creas unha relación ca xente de outra maneira. Zapatos, latas de conserva, maletas, lámparas, castañas, pistachos... Calquera cousa que se vos socorra pode converterse nun Belén. E senón que yo digan a Gumersindo Capelo. Boa tarde, Gumersindo, de novo. Boas tardes. Cal é o obxecto máis raro onde meteches un Belén? Unha vez acórdame que me dicía un señor que fora ver unha exposición que fixera e dixo que ten beléns dentro de calquera objeto. Ata dun pistacho. É que este minúsculo que van ver vostedes aquí son tres cáscaras de pistacho, non? E que máis leva? Moi conceptual. Dúas boliñas decorativas e nada máis. E nada máis. E con iso consigue transmitir moitísimo a serenidade, a paz, non? Sí, a verdade é que con unha cousa sencilla faz un portal de Belén. De onde sacou tanto talento? Bueno, hai que indagar, investigar. Hoxe en día temos unha ferramenta moi boa que é a internet e as redes sociales e uns se comunican uns cos outros e che dan ideas aos demais. Bueno, é como un reto a ti mesmo, porque é o máis complicado todavía, non? Cada vez un pouquiño máis. Hai algúns, como no caso do pistacho, desa casca de pistacho, que é verdade que, bueno, é moi conceptual, porque aí non colle gran cousa, pero que hai outros que están en obxectos absolutamente impensables, como a esponxa, por exemplo, ou o monitor de ordenador antigo, con esa perspectiva, e que quedan uns beléns espectaculares. Non é só polo original, senón que son ben bonitos. Non, a verdade que son moito bonitos. É dicir, eu ainda tiño máis nunha casa dentro dun televisor. É dicir, bueno... En un plano probaches, nunha televisión plana, aí tenes que poñer de lado, non? Así máis egipcio. Habría que ver unhas figuras planas ou... Este, por exemplo, nunha pera que non é unha pera de verdade, con que está feita esta pera? Sí, esta é por spam. Pero moi realismo, por fora, moi realista. Hai que ir tallando e despois pintando e colocando as figuras. É por spam. Pero dixeches que isto empezaras por motivar os alumnos, non? Fora por ser un pouco exemplo. E hai algún alumno que seguir un pouco, que sexa axudante teu, que diga, pois mira, que tamén lle collera a afección isto dos beléns? Non conseguín que nadie... Bueno, van terminando, o clase en secundaria van terminando, van marchando e, bueno, vas perdéndolle... Entonces non conseguín que nadie me axudara. Bueno, así tamén vou facendo o meu ritmo e nadie me apura. Fíxense nese que está nunha bombilla, pero iso ten que ser moi difícil. Bueno, hai que ter paciencia, coller unhas pinzas, as figuras pequeniñas, colocalas, esperar a que sequen, que colen, que peguen e, bueno, nada máis. E na casa que lle din desta afección, axudan? Pois nada, alguna vez dime cando pararás. Non paras. Non ten pinta de que vayas parar, porque antes falábamos de que fixeche un Belén cada vez máis pequerrechiño, de feito temos ese da casca de pistacho, que máis pequeno penso que imposible, pero agora estás pensando o grande. E tes como propósito facer un Belén de cantos metros? A ver, xa o ano pasado quería, pero bueno, o problema é o espacio, guardalo. Un Belén como este que vedes que é un tamaño casi 2 metros cuadrados, pois para guardalo... Este como asturiano, non le chaman? Sí, unhas caxiñas estilo asturiano. E non vedes por este lado, está detalle por todos os lados. Toda na volta. Entón, a miña idea era facer un Belén, bueno, pois máis grande, ao mellor de 10 metros, 20 metros, un Belén galego, moi parecido ao que hai este ano, por exemplo, no Pazo de Rasoi, no Concello de Santiago, que é moi bonito, un Belén galego, con escenas da vida galega, do campo galego. Se gustaríame facelo con movimiento. Ahora, o problema é o espacio, que hai que... E o tempo. Pero bueno, o tempo vas pouquinho a pouco. Falas de movimento porque estamos vendo por ali algúns exemplos. Mira, Luís, da outra beira, que sí que son como mecánicos, recrean esceas, digamos, tradicionais. Vemos movimento en todos eles. Sí, un pistacho é moi... Bueno, atrae moito e chama a atención. Isto ten moito máis traballo que facer un pistacho. Claro, evidentemente, pero a imaginación que se precisa para pensar
que cun pistacho podes facer un Belén, iso tampouco é desbotable, non? No, bueno, ten a súa... Bueno. É ter en valor. A verdade é que tes aquí, bueno, este creo que tes un especial cariño, que ten como unha inspiración xaponesa case, non? Non sei se nos podemos chegar aquí, porque este tamén está todo na volta. E semella case un bonsai, verdad? Como esas edificacións xaponesas. Isto é unha antigua caixa de xamón, agora que estamos en Navidades, e Nadal, é unha caixa de xamón que reciclé, funlle poñendo os estantes en cada todo na volta. O sea, a xamón sería neste sentido, entendo, non? Claro, a caixa de xamón é esta. Pero non está dentro o xamón, verdad? Non, o xamón... Eu preguntáballe antes a Gumersindo se axudan na casa, se alguén lle axuda. Ou se lle fan críticas, ou dinlle non, a min gustame máis deste outro xeito. Sí, a ver, pago prácticamente todo, pero bueno, algunhas veces sí que lle pregunto, pido opinión. A quen lle pide opinión? Pois a muller e a filla e a miña nai, bueno, pois voille pedindo onde colocar as figuras, se a mellor nun lado, noutro. O nivel de detalle é espectacular, Nótase que lle pos cariño, lle pos mimo, porque non pretendes facer moitos beléns e xa está, senón que te paras con cada un deles para recrear escenas ben bonitas. Sabedes que ten movimiento, unha noria, o señor asando aquí o porco... Ai, sí. E onde podemos visitar todo isto? Porque a xentiña está lo vendo dende a casa, pero paga a pena de verdade velo en persoa. Sí, porque aquí apenas hai 20 ou 30. En Dumbría, este ano no Concello de Dumbría, nas instalacións deportivas do Conco, están ali expostos, pues, mira, hai 315 beléns. Ainda teño 100 por aí que non, bueno, por tema de espacio non colleron todos. 415 beléns. Gumersindo Capelo, moitísimas grazas por compartilo hoxe con nós, por este talento Sí, señor. a esgalla. Un aplauso.